La Diputación Provincial acogió hoy un pleno extraordinario que tenía como único punto del día la renuncia a su cargo del diputado provincial y portavoz del BNG hasta ahora en la institución, Xan José Jardón Pedras. El presidente Manuel Baltar agradeció al diputado saliente su trabajo en la institución. Xan José Jardón adujo en su renuncia que sus obligaciones como alcalde de Vilar de Santos no le dejan tiempo para desarrollar su trabajo en la diputación. Quero manifestar o meu agradecemento polo trato recibido durante este tempo, é certo, tanto eu a nivel personal como de grupo, reitero outra vez, unha vez máis, ao que tiven a honra de presentar na miña condición de portavoz, e agradecemento que, ademais, quero que se faga extensivo a todos os deputados e deputadas, e así tamén aos traballadores e traballadoras desta institución. Non? Nada máis, gracias por as palabras, a vida continúa e nos veremos en outras cuestións, e despois xa, pois, que para calquera cuestión, pois, sabedes onde estou, xa ali estou para a vosa disposición. Nada máis.